Por Arturo, trátase do meu fillo. Iso non é certo. Ah, non? Meus avós, e os teus, e os avós deles traballaron esta terra toda a vida. Eran labregos e esta foi a herdanza que nos deixaron. A terra. Non, algo máis importante. O traballo da terra. Nin esta sardiñeira, nin eu son Carmelo Matalobos. Isto son as terras de Miranda, pero non son Antón. Son Luis Iglesia. Esa é a terra de Miranda, a miña terra de Miranda, Río Torto. O que vos quero é convidar a que coñezades a miña terra e, sobre todo, a miña xente. Poca cosa, pero al fin lo que importa es que nuestro amor sea cada día más fuerte. Luis, un pateo tu pa tua mãe. Bueno, estamos agarrados hoxe. E viñaste solo. Sí, viño con esta xente que están grabando. Ai, Dios mío. E mi vida. Eu con estes pelos, chelo con estes pelos. Si sallo sin na televisión, madre mía. Un artista, un actor, vale, un actor gallego de Río Torto. Hijo de Río Torto, Bueno, fillos de Chela de Ángel, que tamén tiveron algo que ver. Ángel e Chelo, outro Chelo. Un trotamundos como yo, que camina sin cesar. Coño, non o conoces? Cando te iba a xogar contigo ao carro. É de Almiro, colleu 38 anos, na serra do abuelo de Luís. Era o que iba a argallar por ali. Claro. Era o que iba... Eres tú. Sí. De pequeno. Que tal? Estou te vendo moitas veces na televisión, pero moitas veces. Pero cunha cara da amenaza que non sei se non terei que salir por pies. Moitas veces. Deberías de salir cando tocaba o bombo. Tú tocaba a caixa. Eu tocaba a candelas, que os maestros eran eles. Tocaba o bombo. É parte. Andábamos de pasacalles por aí por... Ahora que te llevaba a mellorar chavalas. Bueno. Oíste, dalle un abrazo a Chelo. Hoxe a noite doulle. Hoxe a noite. Pois dalle un abrazo da nosa pata. Alégrome moito. Ben, non ves. E seguir ben, nada, de levantarse nada, Chora, Y al murmullo penetrante de los ríos olvidarte. Bueno, Veña. Emocionouse de ti. Es cuestión de no escuchar a mis latidos. Olvidarte será fácil, ya lo sé. Tengo apenas que matar un sentimiento y tapar el sol entero. Se ben é certo que Río Torto é coñecido polos seus fouciños, terra de madeira... Luís, que andas facendo por aí? A ver, Dominique. A ver, vente, aunque marches un pouco os pés, a ti a terra nunca te gustou moito. Ti déixame quedar ben que é o que vale. A ver, corta o repoligo. Que nunca te gustou agacharte. De agacharme depende como se entenda eso. El xa naceu aí na plaza, no asfalto. No Doquín, que soy a Doquín. Daquela non era como agora, que non salíamos tantos. Víamonos polo San Pedro e polo San Cristóbal. A Luís despois meteron aí para o seminario, non sei se o quería meter un pouco cura, pero non. É moito peor. É moito peor. No, porque me levaron para un internado con 10 anos. Dos 10 aos 15. O tema de vir a casa era un pouco complicado, porque non había tantos medios de comunicación como hai hoxe en día. Aquí a liña pasaba polo Marco, a 10 kilómetros. O que pasa é que antes a Lugo, tú ben o sabes, íbamos e tiñamos que ir ao médico. Viñas cada 15 días, 3 semanas á casa e logo nas vacacións, non? Non che podía gustar porque non o vías. Como che iba a gustar a moza de Lugo? Bueno, xa como os marchais logo, voulle cortar un repolín. Despois, os chorizos xa o lacón, para que faga un bocadillo. Ala, veña. Veña, vamos co repolo para Santiago. Veña, co repolo para Santiago. Cuídate moito. E dar recordos na casa, vale? Felicidad es un beso en la calle y otro en el cine. La felicidad es un paso que pasa y siempre regresa la felicidad. Era ser con la aurora, hora tras hora la felicidad. Pois esta é a praza de Río Torto. Eu aquí é como se estivese rodeado de infancia por todos os lados. Es que ponse un aquí no medio e empeza a percibir os sabores da casa de visita, que facía moi ben de comer. Manolo de Nuca, que poñía viños do Ribeiro, ali arriba. Sempre había un olor así a bodega, casa de Pucheira, que vendía froita.
O Concello. Meu avó foi alcalde 26 anos de Río Torto. É un sitio especialmente importante para min porque aquí está a miña casa. Ele é Jacobo, e é da familia. É un primo de miña nai. Estáballes contando eso, que aquí na miña infancia houve negocio. Meus pais tiñan ultramarinos. Ultramarinos o tombo. A que non sabías que se chamaba ultramarinos o tombo? Sabía. É como non había saber. A tenda levaban a miña nai, miña mãe Chelo, despois estaba meu pai Ángel, que foi secretario da Cámara. Tivo tamén a corresponsalía bancaria do Banco Galicia. Eu estudiaba realmente para dedicarme a iso. Eu, desde pequeno, axudaba a miña nai na tenda por un lado e meu pai na oficina, cando andaba na Cámara Agraria. Eu saliulle titiriteiro, fillo. Marchoulle polo mundo de titiriteiro. Sabes de que lle fai moita gracia a miña nai cando lle quero tomar o pelo, digolle, non che quedara por aí unha pedra de Pedramol. Acordas de Pedramol? Non. Pedramol era para fregar a prancha das cociñas. E o xabón do largato. Tamén era moi xabón. Era o mellor que había. Bueno, deixabas ali as maus no xabón, non? Tiña moita sosa aquelo, non? Bueno, pero era bom. E por aquí descargaba teu pai o viño. Sí. Un bocóis. Os bocóis de viño, sí, señor. Esta es nuestra canción que lleva en el aire un mensaje. Hombre, ten vido. Aparte dun gran amigo, un gran actor. Bueno, que vai dicir ela? Que vou dicir eu? Non ten só fama. Eu xa o dixen máis veces, aparte de actor, a persoa. Eu, para min, é a persoa. E o meu Indiana Jones. Que gracias a él, Indiana Jones fala galego, senón... Hostias. Para min é un irmão. É o home que me falta na familia. E nada, para Río Torto é moi importante. Sempre lo femos. Moi importante que este aí. Este pobo, pois, eu para min que se rinde a él. Porque, como persoa, despois como artista. E nada, que lle quero pola vida. É que tamén me emociona. Palabras de amor, sencillas y tiernas. É algo que sinto que non podo esconder nin. Non sei, é moi importante, punto. Viñanse má cabeza muchísimas cousas, pero unha delas era que eu con 14, 15 anos padecín unha obesidade mórbida toda a vida. E eu, escondidas de meu pai, que roubaba a meu pai un 100 pesetas e íbamos á tenda do lado a buscar un bullicao. Ele estaba sempre na porta da casa esperándome porque me iba para o colexio. E reñía, me botaban a bronca, non comas eso. Duvide que vos comento, que vos enseño a ti tamén, ven. Isto era o que che comentaba, que aparte de ser persoa amiga, teño aquí un santuario pola miña filla, porque a miña filla veu actor en Matalobos, veu actor en Terras de Miranda. Non sei se te recordas desta foto. Sí, unha Harley Davidson. Que tiñas aí unha Harley perfecta. Dilles como saúda María. A miña filla, cando ve este rapaz, non o saúda, simplemente lle fai con esta imaxe. Como tiña a pé mismo da porta, pois recordo desde pequeniño. Además, teño fotografías del que tiña un pelo tan bonito, rizadiño, era un rubiales destes que parecía un muñeco. No, sempre foi guapete. E logo, despois... Tuve aí unha época negra. No. De tantos foron negros. E aquelas gafas. Aquelas gafas de cu de vaso. Eu estou orgullosa da miña terra e da miña xente. Que vos aproveite. Buscando en el baúl de los recuerdos, cualquier tiempo pasado nos parece mejor. Sabes de que me acordo sempre que aquí chegaba a comida da señora Visita. Como cociñaba a señora Visita, que barbaridade. Oh, pasa. Hombre, Luis, estás por aí? Vimos a facer o circuito. Tú moi ben. E tua mãe? Ben. Nosotros tiñamos aquí tienda de ultramarinos, tiñamos fonda, tiñamos... Viñamos comentando que ben cociñaba a señora Visita.
Ah, sí, miña abuela, sí, miña abuela. Entón estábamos na mesma acera, pero o padre, cando viñeron para aquí, viñeron tamén a tienda de ultramarinos. Pero sempre nos levamos ben, Sí. Xa ves as latas do pimento, que supoño que na tua casa, que tamén as había. Viñamos aquí todos os pícaros, adoecíamos por vir aos recados, porque sempre, ou Pilar ou visita sempre tiñan Ai, sí, sempre había un caramelos para todo. sí. Hai xente que aínda prefiere os comercios pequenos polo trato, sabía se gastaba soberano, se gastaba o azúcar ou o arroz de que clase, de todo. Toda esta cousa que se vendía a granelo. Aquí había os garbanzos, o arroz, o azúcar, este, por exemplo, era o do azúcar. Cando era cativo, o que máis nos gustaban eran os contos de Jabato e de Capitán Trueno. Taste que acordar destas cousas. Ai, mira, os contos, Mira. sí. Estos son contos pequenos, había... Como? Sí. Os de Calleja, non? Se chamaban tamén así, este xa son Bruguera, non? Bueno, venga. Hasta outra. Moitas Hasta que gracias. volvas por aí, aunque tú és dos que volves, Que malín sales na televisión, pero que buín eres en persona. Veña, adiós. Cuídate. Quiero una motocicleta que me sirva para poder y quiero un... Esa é a igrexa, e ao redor da igrexa, sobre todo da figura dun crego que houve aquí moitos anos, don Vicente, xuntábamos os rapaces, toda a rapazada da miña época, non? E ali tocaba a guitarra, ven un dos meus compañeros da infancia, e mira, isto non estaba preparado, trae unha guitarra. Que tal? Que tal? Sabía o que venía a hacer, yo. Xa che digo, pero ti non eras fillo de gaiteiro. Sí, pero lembrome de cando ti tocabas a guitarra, por eso xa trouxe, non? Xa ves, un grandísimo amigo da infancia, Toño e máis eu. Toño, eu creo que ti vestiras o ano seguinte, eu non puido facer a primeira comunión con vos, non sei por qué. Sí, aos 2 meses, aos 3 meses se fixeras e vestirámonos... Efectivamente. Isto era que lixeron para tocar agora, non sei, unha lágrima, sabes? Bueno, pois veña, vai logo tocar esa canción. Veña, ala, non te me perdas, Non teñas miedo. Confía no teu guía. Por unha lágrima túa, de alegría me deixaría matar. Por unha lágrima túa, de alegría me deixaría matar. Por unha lágrima. Xa vistes de onde veño? Eu case vou coa música para outra parte. A favor. Por uma lágrima tua, que alegria